Ola, benvidos a nosa receta do magosto. Hoxe imos ensinarvos a facer este pudín de peras e tofe de castaña. É delicioso e moi sinxelo. Comezaremos co tofe de castaña para que lle dé tempo a enfriar. Engadiremos 50 gramos de azucre e un chisquín de auga. Remecemos e deixamos que ferva. Unha vez que ferva, vamos a engadir 15 gramos de manteiga e vamos a remecer ata que este ben integrada. Continuamos engadindo 75 gramos de puré de castaña e 100 ml de nata para montar, e integramos ben. Unha vez que veixades que ten esa textura, vades a apagar o lume e deixar reposar. Comezamos co pudín de peras, e para iso necesitamos unha pera en xarope, escorrémola e reservamos o zume para máis tarde. Cortamos a pera en cachiños pequeniños. Unha vez feito isto, xa podemos comezar coa masa. Engadiremos 75 gramos de manteiga a temperatura ambiente. Agora vamos a manipulala para abrandala un pouco máis e que seña máis fácil traballar con ela. Unha vez que a manteiga estea suave, engadimos 50 gramos de azucre moído. Cando teñamos unha masa homoxénea, engadimos 90 gramos de almendra moída. Agora introducimos as peras que cortamos anteriormente. E, por último, engadimos unha cucharadiña de vainilla. Agora toca colocar a masa en moldes individuais. E para iso imos recuperar o zume que reservamos das peras. Recubrimos o interior dos moldes para que non se pegue. E enchemos os moldes coa masa. Refrixerámolos polo menos 4 horas, aínda que nos recomendamos deixalos toda a noite no frigorífico. Unha vez desmoldados e listos, solamente queda recubriros co tofe de castaña e listo. Graciñas pola vosa atención, esperamos que vos gustara e que vos animedes a facelo na casa, que teñades un día maravilloso.